Máis dun cento de veciños de Rianxo concentrouse a última hora da tarde de onte ás portas do centro de saúde da localidade para reclamar melloras na atención primaria que se prestan no dito centro. Con pancartas nas que podía lerse lemas como non aos recortes no centro de saúde de Rianxo ou defendamos a sanidade pública galega, os veciños queixábanse da situación que están a padecer debido ás esperas de máis de 2 semanas para poderen ser atendidos polo seu médico de cabeceira ou en máis de 7 días para conseguir unha cita de pediatría. A convocatoria da movilización partiu de Rianxo en Común e a ela sumouse tamén o Bloque Nacionalista Galego. Durante a concentración deuse lectura un manifesto no que se afondou nesta problemática. Dende o Sergas informaron de que a situación pretende solucionarse nos vindeiros días, grazas ao concurso de méritos para a cobertura de vacantes de difícil cobertura en Galicia. Está prevista a chegada de 2 novos médicos ao centro e que se incorporarán con praza fixa.